Ola, que tal, como están? Benvidos unha semana máis a Estelae. Hoxe senta connosco para responder a todas as nosas preguntas o voceiro parlamentario do PSDG, José Luis Méndez Romeu. Señor Méndez Romeu, moitas grazas por aceptar, como fai sempre, o convite que lle fai Correo Televisión. Moitas grazas, encantado de estar aquí unha vez máis. Se lle parece, empezamos falando, non queda outra, que da situación pola que atravesa o secretario xeral do PSDG, José Ramón Gómez Besteiro, que o vindeiro día 31, dentro de 2 semanas, ten que declarar como imputado ante a xuíza de Lara polo caso Garañón, unha actuación que data do ano 2005, xa choveu cando era concelleiro de urbanismo en Lugo. Está claro que o PSDG vive un momento complicado, a espera de ver que pasa con esa imputación. Entendo que tamén vostede está preocupado, non? Sen dúbida, unha imputación judicial engade preocupación no debate político, significa unha necesidade de dar máis explicacións aos cidadáns, de documentar os feitos, e, polo tanto, estamos nun momento delicado. Pero non é menos certo que o señor Besteiro ten adiantado que na súa comparecencia do día 31 porá a disposición da Suíza documentación suficiente e que confía na súa desimputación a partir dese momento. Trátase de feitos relacionados cunha planificación urbanística que teñen unha longa historia, polos que se sigue un procedimento complicado, e o señor Besteiro confía que con esta aportación de documentación a súa honorabilidade quedará fora de toda sospeita e, polo tanto, poderá retomar o ritmo normal na súa actividade política. Procedimento complicado, pero ten xustificación que se dilate tanto tempo. A secretaria de Organización do PSDG, Pilar Cancela, dicía estes días que non é casual que esa imputación se produza neste momento. Vostede é moi prudente, pero cree tamén que neste caso os tempos da xustiza e da política están demasiado vinculados. Eu creo que na xustiza ten que haber tamén unha reflexión sobre algo que preocupa aos cidadáns. Os sumarios non poden ser eternos, os sumarios non poden ser nuns casos de ritmo acelerado e noutros de ritmo máis que tranquilo, e, dende logo, os sumarios teñen que concluir para non provocar a indefensión das persoas imputadas, porque, querámolo ou non, existe unha pena de banquillo, unha pena de telediario, que significa que moitas persoas, antes de ser condeadas, ven como o seu nome e a súa imaxe son absolutamente cuestionadas todos os días, en todas as tribunas, en todos os medios de comunicación. Dende ese punto de vista, insisto, a xustiza debería de facer esta reflexión e agilizar os procedimentos. Eu vexo, ás veces, con sorpresa, como outros procedimentos que se siguen contra determinados cargos políticos relevantes se demoran nos xulgados ata 9 anos. E hai outros, en cambio, que nunha semana pasan da fase de denuncia á fase de imputación. Algo non funciona ben na xustiza e algo debería de ser correxido e axilizado. Nese xulgado de Lugo está todo o tema da operación Pokémon, non? Que ten tantos imputados, entre eles tantos políticos, non? E ex cargos políticos. Pokémon é un exemplo paradigmático. Hai persoas que levan imputadas 4 anos, hai máis dun centenar de persoas imputadas, polo que se coñece do sumario nos medios, é un sumario, por outra banda, moi publicitado mediáticamente, pois parece que moitas das persoas están imputadas por conductas cando menos moi difíciles de levar a un xuízo con condenas penais, mentras que noutros casos pode haber efectivamente unha presunción de delitos máis relevantes. Manter esta situación indefinidamente, con prórrogas sucesivas, nin está contribuindo á boa imaxe da xustiza, nin se ten aclarado nada que non se soubera nas primeiras datas, e, dende logo, non hai a día de hoxe ni unha previsión de cando vai rematar este suplicio para tantas persoas. Mesmo pénsase que pode quedar case todo en nada. Eso din as persoas máis críticas. Polo que se coñece nos medios de comunicación, parece que o número final de persoas que poden ter delitos relevantes dentro do punto de vista penal van a ser moi poucas e, dende logo, moi alonsadas dese máis de centenar que están imputadas. Como ve anímicamente a Gómez Besteiro? Porque falase continuamente dunha crise de liderado no PSDG e mesmo hai quen dá case por amortizado o seu secretario xeral. Vostede como ve a el de ánimos? Eu creo que está animado, consciente da súa responsabilidade, tranquilo dentro do punto de vista de que está seguro da súa conducta e da documentación que obra no seu poder para desmentir estas acusacións e, polo tanto, actuando con responsabilidade. É certo que a situación obriga a tomar decisións. A primeira adoptouna
o propio señor Besteiro cando renunciou a concurrir ao Senado como senador de representación autonómica. Nestes días en toda España están tomando posesión senadores que representan a outros parlamentos e aquí en Galicia os socialistas perderemos un escano durante os próximos meses. Pero entendeu... Cree que fixo ben? Sí, creo que esa era a posición adecuada, a posición máis comprensible, é dicir, en ningún momento que se poidera dar a impresión de que quería fuxir a unha vía especial como é o aforamento. Unha vía que, por outra banda, implica tamén unha certa renuncia na medida que non hai apelación. Pero, en todo caso, actuou de acordo cos datos que tiña nese momento. E no momento actual, el confía que logo do 31 a situación quede definitivamente despexada. Vostede cree que está recibindo os apoios que teria que recibir o secretario xeral do partido nesta situación? Eu fui un testigo como ao día seguinte da imputación toda a dirección socialista do PSOE de Galicia unánimemente brindoulle o seu respaldo político e o seu respaldo persoal, entendendo todos a importancia do momento. É posible que se manteña esa, moi posible, de feito, que se manteña esa imputación despois do día 31 e que, finalmente, non poida ser o señor Besteiro candidato á presidencia da Xunta nas eleccións autonómicas que xa dixo o presidente Feijóo que non se van a adiantar, así que serán no outono do ano que ven, máis ou menos. O partido xa está pensando nun plan B ou isto aínda non se pon en riba da mesa? Quizáis de vera. As organizacións serias teñen procedimentos establecidos para facer fronte ás crises. O Partido Socialista ten decidido que elixirá o seu candidato á presidencia da Xunta a través dun proceso de primarias. Ese proceso será convocado no momento oportuno e as persoas elixirán entre os candidatos que nese momento se presenten. Eu agardo que o señor Besteiro ese día este en condicións de presentarse, estou seguro de que se o fai terá un bo resultado, pero en todo caso farase no contexto dunhas eleccións primarias. Bueno, tampouco sabemos se será o señor Núñez Feijóo candidato do PP nesas eleccións autonómicas do ano que ven, non sei que pensa vostede. Sí, ele está xogando permanentemente a o despiste. A un despiste, sí. Primeiro coa súa posición respecto ao goberno central, despois coa data das eleccións, cos cambios no goberno, etc. O certo é que o señor Feijóo leva moito tempo dando indicios de que non quere continuar en Galicia, sobre todo indicios na xestión do goberno. Cumplimos agora o 75% desta legislatura e hai moito tempo que o goberno galego perdeu a iniciativa en política económica ou en política social. Estos apuros de última hora das últimas semanas de inventarse unha senda social que foi inexistente nos últimos 3 anos non poden tapar o feito de que a política social con Núñez Feijóo desapareceu. Quizáis é que agora se pode facer algo máis. Como van a facer? Poñendo algunhas dúcias de vivendas a disposición dos desafiuzados. Hai 10.000 solicitantes de vivenda social e a Xunta simplemente deixou de promover vivenda social. Estos son os datos. E se falo de asistencia ás persoas maiores ou se falo de asistencia ás persoas con maior vulnerabilidade, os datos son terribles. Retiraron 4.000 millóns de euros de gasto social nestos anos. Aí están as queixas no sector da saúde, aí están as queixas nos hospitais, aí están as protestas de todos os colectivos sociais. Esta é a evidencia. Non o vai a resolver agora, no verán, e sobre todo sin cartos. Pero vostede cree que será candidato ou non, así polo que podemos entrever neste momento, ou ler entre liñas? Eu creo que o señor Núñez Feijóo marchará de Galicia a primeira oportunidade. Probablemente vai ser difícil antes das eleccións autonómicas, porque non teñen tampouco unha fácil sustitución, pero creo que ese o seu ánimo é el mesmo, dito con todo o respeto, é o que está deixando entender, é dicir, que está cumplindo coas obrigas do cargo, que é responsable coa súa propia organización, pero está deixando ver moitas reticencias para comprometerse co futuro. Nun certo sentido, Núñez Feijóo está amortizado. Como vostede dicía, tampouco se ve relevo no Partido Popular, así a simple vista. No, eu creo que ademais quedaron fondamente tocados polos resultados das eleccións municipais, implican unha enorme perda de poder institucional, pero tamén implican unha evidencia. Perderon a terceira parte dos votos nas grandes vilas de Galicia e a cuarta parte no conxunto do país. Con estes datos, se se repiten nas eleccións xerais, o Partido Popular non vai seguir gobernando España e nas eleccións autonómicas non seguiría a gobernar en Galicia. E creo que isto é o que ten feito que cunda o pánico
dentro da organización popular. Bueno, o PSDG tampouco lle foi ben nas cidades, agás Vigo, claro, que é a excepción. Tamén perderon vostedes moitos apoios. Nos perdimos un 9% de apoio nas cidades, por tanto, é unha cifra ben distinta e mantemos unha posición de gobernación nas cidades galegas todavía moi importante. Non solamente en Vigo ou Coruña, perdón, Vigo ou Lugo, sino tamén nas deputacións de Pontevedra, que se elixía hoxe, e de Coruña. Que pensa vostede cando escoita permanentemente quinielas sobre, volvemos ao tema do señor Besteiro, sobre quen pode ser o seu sucesor se finalmente permanece imputado e non se presenta a esas primarias e non é candidato? Porque estamos cos nomes de sempre, un o de José Blanco, que está permanentemente aí, e logo nomes que van saindo, o de María José Caride, que tamén sae con bastante frecuencia, ou mesmo o do novo presidente da Deputación, o alcalde das Pontes, Valentín González. Vostede que pensa? Isto somos os xornalistas ou é que no seu partido empezan xa tamén a barallar nomes? Primeiro, é evidente que o Partido Socialista ten banquillo, é dicir, ten suficientes dirixentes con experiencia para poder ocupar magistraturas importantes. Segundo, é evidente que o procedimento de primarias está aberto a todas as persoas que poidan concurrir. Cando chegue o momento, se presentará o señor Besteiro e ao mellor se presentan tamén outras persoas e haberá que elixir. E creo que é bo que exista confrontación. Non é bo que haxa primarias e non haxa candidatos. Esos modelos a búlgara ao final non poden engañar os cidadáns. É bo que haxa unha confrontación entre candidatos con as reglas de xogo pactadas. Por lo tanto, eu non creo que no momento actual exista ningún problema arredor do futuro. Existen uns procedimentos, existe unha confianza no actual secretario e haberá que deixar tamén que a xustiza actúe de acordo cos seus prazos. O galla estes prazos e san áxiles, pero esa parte non depende de nós. Claro, vostede fala de primarias coa confrontación lóxica que ten disputarse ser candidato en algunha cidade, por exemplo, pero que claro, hai primarias que deixan fondas feridas, non? Temos o caso de Santiago, onde sí as vimos, non? Onde as primarias realmente foron un mal negocio. Sí, e ese é un risco que tamén existe. Sí, é certo que non hai panaceas universais, é dicir, as primarias son un procedimento mellor que a libre designación, pero tamén hai problemas que afloraron en Santiago e que hai que corrixilos para o futuro. Pero creo que, en xeral, introducir na vida política máis competencia, e ademais competencia con transparencia, con reglas pactadas, pero diante dos cidadáns, creo que é bo porque axuda a que os cidadáns poidan elixir e conformar unha opinión da política con máis rigor que simplemente escoitando proclamas ou notas de prensa ou discursos máis tradicionais. A imputación de Besteiro freou os seus plans, efectivamente, de ser senador por designación autonómica, pero non impediu que o PSDG chegara a un acordo cos populares para renovar os órganos estatutarios e o regulamento da Cámara. Estaban hoxe precisamente con esa cuestión no Parlamento, ou renovar o Consello da Compañía de Radio e Televisión de Galicia. Todo isto tiña que estar xa feito, porque isto é de anos, isto non houve tempo para facelo antes. Sí, a verdade é que se busca o momento sempre. Non, a verdade é que estamos agora resolvendo un problema que leva plantexado varios anos. Claro, por que agora? Por que agora é posible o acordo? Porque ata agora non foi posible entenderse. É dicir, a televisión, a norma que dispoñía o cambio na televisión ten 3 anos, é certo que previamente a compañía tiña que facer unha transformación xurídica e financiera, que parece que está a piques de rematar, o Consello de Contas ten postos vacantes dende hai 2 anos e o Valedor tamén. Por lo tanto, chegamos agora a un acordo moi dificultoso e máis vale que sexa agora a que non sexa nunca. En ese sentido temos que felicitarnos, pero estos son acordos moi puntuais e que obedecen á necesidade de que estos órganos non queden paralizados. Isto non é entón un pacto do bipartidismo para amordazar o resto da oposición, como din dende AGE, por exemplo, a Alternativa Galega de Esquerda, que están moi enfadados por ese pacto, tamén o BNG. Creo que os simplismos non se poden defender. A norma establece que a cobertura dos postos nestes órganos é proporcional á formación do Parlamento. E aplicando unha proporcionalidade que sabe facer calquera rapaz, pois dá os datos que dá. Probablemente no futuro, con unha distribución distinta do Parlamento, dará outros datos, pero quero lembrar que estes órganos se renovan periódicamente e, polo tanto, que responden á composición da Cámara en cada momento. Non hai nin oscurantismo, nin hai pactos estranos, hai o estricto cumprimento dunha norma.
lamentablemente con retraso. Bueno, houve algún nome que quedou polo camiño, non? O profesor Fernández de Leiceaga, non? Que era inicialmente candidato do PSDG para o Consello de Contas, o seu prestixio está fora de toda dúbida, non foi ese o problema, non? Non, ademais, eu lamento fondamente os trastornos que ás veces lle causamos nestes procedimentos a persoas que están invitadas de boa fe e que non teñen por que sufrir as consecuencias das discusións ou das liortas entre partidos políticos. O certo é que houve un veto directo do grupo maioritario á figura do señor Leiceaga, que hoxe é un reputado profesional, cunha presencia académica e investigadora moi notable. Nós non compartimos ese veto, pero en todo caso esta é a situación. E para que exista un acordo, pois ten que existir unha coincidencia en todos os nomes. Bueno, reproches a ese pacto tamén chegaron por parte do BNG, non? Que dicía que les pedía a vostedes que deixaran de facer o traballo sucio ao Partido Popular, non? Pero malia eso, foron capaces, foron quen de chegar PSDG e BNG a un pacto para as deputacións, non? Hoxe quedou constituída a de Pontevedra, Carmela Silva de presidenta, onte a da Coruña, Valentín González Alcalde das Pontes de presidente, ambos os dous socialistas, como forza con máis representación das asinantes do pacto. Claro, din que queren que hai un acordo de goberno que van traballar na mesma dirección, pero os puntos de partida son distintos, non? Mesmo o BNG aboga pola desaparición das deputacións. Isto pode parecer un pouco contradictorio. Sí, bueno, é certo, en primeiro lugar, que o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista temos unha longa experiencia de gobernos conxuntos, de coalicións no ámbito municipal, no ámbito autonómico, no ámbito tamén das deputacións provinciais. Moitas fallidas, ou algunhas fallidas. Algunhas non exitosas, pero non as chamaría fallidas. E creo que eso ten fraguado unha cultura de diálogo, unha cultura de encontro sobre análise dos problemas importante. Eso non significa que estemos de acordo en todo. É evidente que se estiveramos de acordo en todo seríamos un único partido, e non dous. Temos diferencias importantes. Pero nas deputacións moitas diferenzas. Non, nas deputacións tense producido un acordo programático que ademais foi asinado. Donde está a gran diferencia? O Bloque Nacionalista considera que as deputacións deben desaparecer. E nós podemos coincidir nesa postura, pero iso exixe cambiar o artigo 50 da Constitución. Ata o día que se cambie, as deputacións van a existir. A partir de aí temos que falar da realidade. Cal é a realidade? Que hai que administrarlas, que hai que determinar prioridades, figuran no documento, que hai que determinar modos de funcionamento, figuran no documento, e que hai que ter obxectivos para unha legislatura, están no documento. Por tanto, eu creo que vamos a ter experiencias de goberno exitosas, non implica que non existan momentos puntuais, debate vivo ou diferencias en algún tema, pero creo que hai unha vontade de, aceptando que o marco final o vemos de distinta forma, pero aceptando que estamos para prestar servizos aos cidadáns do mellor xeito posible. Non imos ver bigobernos nas deputacións? Bueno, temos que evitalo. Eso depende moitas veces a non do que se asina, sino do talante das persoas que están nas institucións. Ao final, a política son as persoas, e as condicións persoais, a empatía, a capacidade de diálogo, pois son ás veces tan importantes como os programas asinados. E ve aí bo talante ou ve boa sintonía entre os vicepresidentes e os presidentes das deputacións de Pontevedra e a Coruña? Eu son optimista e quero creer nos pactos. Creo que o que se pacta se vai a cumplir de boa fe. Tamén sei que ao longo de 4 anos vanse producir vicisitudes, feitos externos, etc., que cuestionarán esos pactos, pero creo que, como dixen ao comenzo, somos organizacións con moita experiencia de colaboración e, por tanto, coñecemos ben os nosos respectivos puntos febles. E que vai pasar ca Deputación de Lugo? A opción da moción de censura está alónxase ou está aínda aí? Isto é interesante porque volvemos ao principio da conversa. En Lugo, na Deputación de Lugo, o Bloque Nacionalista lle di ao Partido Socialista que non pode levar como candidato a unha persoa imputada. E nós podemos preguntar legítimamente por qué? Por que ese veto, se non está condeado, se ni siquiera está convocado a un xuizo? Por que ten que ser expulsada da vida pública unha persoa sobre a que recae unha acusación presentada precisamente polo grupo da oposición? Pero sí que o vetaron vostedes ao final. Bueno, é certo que a situación se chega a uns extremos tan difíciles de soportar que aceptamos sacrificios. Pero a partir de aí, lamentablemente, se produce un mal entendimento coa persoa que estaba proposta e estamos na situación actual.
Esta situación non é irreversible. Compre falar moito, compre, dende logo, superar algunhas posicións que se teñen verbalizado e que non son aceitadas, pero eu confío que máis pronto que tarde a Deputación de Lugo colla o rumbo que corresponde de acordo cos resultados electorais. Compre falar moito primeiro co propio Manuel Martínez, o alcalde de Becerreá, non? Que era o candidato inicial. Primeiro con el, para que lo entenda así. Compre falar moito primeiro dentro do Partido Socialista, compre falar moito co Bloque Nacionalista, e tamén compre falar cos cidadáns e explicar claramente como funcionan estes procedimentos e que ao final a última palabra, a última verba a ten sempre a persoa elexida. Claro, e explicarlles aos cidadáns se justifica unha moción de censura a unha presidenta que aínda non tivo tempo de facer nada, pero que foi elixida legitimamente presidenta da Deputación e ten dereito tamén a facer cousas ali. Non se vai a presentar mañá, evidentemente, haberá tamén que explicar isto, é dicir, cal é o momento aceitado, cales son as circunstancias non só de resultados, sino tamén de políticas que poñen de manifesto a necesidade de unha moción de censura. Eu teño noticia de que na Deputación de Lugo están rescindindo xa, por exemplo, plans de emprego que viñan da etapa anterior e que significan alrededor de 300 postos de traballo que o novo goberno os ve de outro xeito e os quere suprimir. Por tanto, haberá probablemente razóns obxectivas para, chegado o momento, aplicar a maioría existente e cambiar a presidencia desa Deputación. Bueno, como o tempo corre, hemos de ir de Lugo a Coruña, que é a súa cidade. Como ve estas primeiras semanas de mandato de Xulio Ferreiro, alcalde da Coruña? Eu creo que os alcaldes da Marea, un dos alcaldes de moda. Os alcaldes de moda, como di vostede, os alcaldes da Marea, creo que teñen algúns problemas inevitables. O primeiro problema, a bisoñez, a falta de experiencia, que os está levando a dar algúns paus de cego. Hoxe mesmo houve un acordo definitivo para a gobernación do Concello da Coruña. Resistiuse un pouco ese acordo, non? Sí, tardou máis do necesario, pero está ben. Hai un acordo, é un acordo razoable, de feito foi un acordo unánime. Por tanto, a partir de agora, desexo que o goberno local da Coruña teña a capacidade de afrontar os problemas da cidade, que son moitos. E creo que o que ten que facer o alcalde, que sen dúbida ten as condicións persoais e de experiencia profesional suficientes, o que ten que facer, sobre todo, é ser consciente de que non ten a maioría e, por tanto, que vai ter que continuamente estar buscando apoios, o Grupo Socialista terá sempre a mantendida, pero acordos para sacar adiante o seu programa de goberno. Nós non estamos no goberno, facilitamos que houbera un goberno alternativo, un goberno de esquerdas, pero evidentemente temos programas distintos, por eso non estamos no goberno, e os grandes asuntos teremos que debatilos e necesariamente buscar acordos. Dos alcaldes da Marea, o que ten máis proxección é o alcalde de Compostela, Martiño Noriega, que tamén goberna en minoría, tamén ten que chegar a acordos. Hai quen di que sería o contrincante natural de Feijóo nunhas autonómicas. O señor Noriega, evidentemente, ten xa unha trayectoria política anterior e, ademais, dirixente dunha forza política, por tanto, está xogando simultaneamente no escenario local de Santiago, pero tamén no escenario da política galega. Non descoñezo cal é a súa intención, pero é certo que está aí en todo momento aparecendo como un dirixente de futuro. Dende logo, en Galicia, como en todos os lugares, sempre é conveniente que haxa banquillo, que haxa renovación e que os cidadáns poidan visualizar que, ademais dos actuais, sempre hai outros que poden ocupar esos lugares e, por tanto, darlles o beneficio da dúbida. Se sabe que non estará Martiño Noriega no acto da ofrenda ao apóstolo, estará recibindo o delegado rexio, o oferente, na parte civil deses actos, pero non na parte religiosa. Isto, bueno, tamén deu moito que falar na cidade. Vostede que lle parece? Eu creo que hai dous problemas distintos. Dunha banda, é positivo deslindar claramente o ámbito civil do ámbito religioso. E creo que as institucións, nun país que se reputa de laico na súa Constitución, e ademais onde moitos cidadáns profesan credos moi distintos, creo que as institucións teñen que ser neutras en todo tipo de acto religioso. Pero a continuación hai un feito curioso, é que os actos do apóstolo en Santiago os organiza o Concello. Cando nós estábamos no goberno houve esta discusión moi viva e nos levou a estudiar detidamente cal era a situación. E resulta que os actos da catedral Moita xente non o sabe isto, claro, pero é por verdade. eso estou comentando, os actos da catedral
que tradicionalmente son presididos polo goberno de Galicia, porque Manuel Fraga así o quiso, pero siguen legalmente, siguen sendo actos do Concello de Santiago. Por tanto, estamos diante dunha festa local. E creo que aí o alcalde non pode estar, ou non debería de estar, a medias na súa posición. É difícil ser alcalde de 12 a 1, de 1 a 2 non, e de 2 a 3 sí. Pero, en fin, dito isto, con todo o respeto ás decisións soberanas do Concello de Santiago. Por introducir unha cuestión máis de actualidade, un tema de hoxe, a manifestación do sector leiteiro aquí nas rúas de Compostela, gandeiros, sindicatos, moitísimos alcaldes, porque hai moitísima preocupación. Esta mesma mañá dicía a conselleira Rosa Quintana que é certo que hai unha situación preocupante para algunhas explotacións, pero que non é tan grave como se nos quere presentar. Non sei que sensación ten Creo que a vostede. señora Quintana non se entera do que ocurre no agro, sendo xa expeditivos, porque levamos moitísimo tempo co problema do leite en riba da mesa do goberno sen que se tomen decisións. Sabíase que iban a acabar as cuotas lácteas e, por tanto, non se adoptaron as medidas necesarias. E agora sabemos que noutras comunidades sí se adoptaron e están comendo parte da cuota que antes tiña Galicia no mercado. O goberno galego, despois de 6 anos con maioría absoluta, non foi quen a resolver o grave problema do sector lácteo, que conseguir que se armonice a industria, a produción e a distribución e que realmente, como acontece en Francia, por exemplo, os intereses do sector gandeiro galego, que son 10.000 explotacións, estén realmente presidindo a política agraria nese sector. Ao contrario, son os convidados de pedra, lles pagan o que queren, lles mandan asinar os contratos que queren as industrias e, sobre todo, os que quere a distribución. E o goberno mira para outro lado e a señora Quintana simplemente non se entera. Tamén hai factores externos, non? Por exemplo, unha baixada no consumo a nivel mundial e un exceso tamén de produción en Estados Unidos, en Unión Europea. Pero os datos son que Galicia está perdendo cuota de mercado en beneficio de Cataluña, en beneficio de outras comunidades. Por tanto, hai unha parte que nós non facemos. Os datos son que Galicia, que lidera a produción leiteira de España, con 2/3 do total, non manda na política do leite. Nin manda en Madrid, nin manda aquí. E hai maioría absoluta popular en Madrid e en Galicia. Logo, de que fala a ministra coa conselleira? Ou é que non é importante este problema cando se encontran? De que fala Feijóo con Rajoy? Bueno, pois seguro que hai moitos temas dos que falar, non? Pois ao mellor de Grecia, non? Que hoxe non nos toca falar a nós, pero poderíamos tamén. Estamos xa rematando, remata o curso político, vostede voceiro parlamentario dos socialistas. O labor que fan vostedes ali, sabe vostede que non trascende, prácticamente non lle chega ao cidadán. Se tivera que facer un resumo do que foron estes meses de xestión no Parlamento, vostede que lles contaría aos nosos televidentes? Pois lles diría que o goberno é insensible ás demandas dos cidadáns e, polo tanto, é insensible ás demandas que lle trasladamos os deputados en nome dos cidadáns. E, sobre todo, o goberno, cando España está comenzando a recuperarse e a sair da crise, o goberno galego non é quen para coller ese tren da recuperación. Os datos económicos nos indican que lonxe de converser, cada vez estamos máis alonsados da media española en crecemento económico, en emprego e en todos os indicadores. E, lamentablemente, a posición do goberno galego diante desto é poner parches ou ter pequenas iniciativas de carácter moi mediático que non van dirixidas a cambiar a situación e que indican claramente o esgotamento deste goberno e a falta de ideas. Quizáis un televidente lle diría que non ve alternativas por parte do PSDG. Eu creo que o Partido Socialista ten presentado iniciativas alternativas en todas as grandes políticas deste país. Quizáis non foran suficientemente publicitadas, quizáis non teñamos acertado na explicación das mesmas, pero aí están registradas, aí están os diarios de sesións e moitísimos actos nos que as temos defendido. Fronte á política sectorial do goberno en industria, en pesca, en agricultura, en innovación, o Partido Socialista ten posto alternativas distintas, igual que en materia de facenda, igual que en materia de servizos sociais, de saúde ou de ensino. Quedan pouco para as eleccións xerais, como ve a Pedro Sánchez? Pois o vexo cada día máis respaldado polos cidadáns, con máis capacidade e con máis propostas para liderar un goberno alternativo e, dende logo, no camiño aceitado para conseguilo. Demasiado escorado cara á esquerda, cara... Non, é de esquerda, simplemente.
Bueno, pois hoxe deixámoslo aquí, pero iremos analizando como se presentan os vindeiros meses e agardamos telo por aquí, pois axiña, en canto convidemos, como fai sempre. Moitas grazas. Despedimos a José Luis Méndez de Romeu, vocero parlamentario do PSDG. Grazas a todos por seguirnos unha semana máis. Volvemos dentro de 7 días para pechar a temporada do Este Live.